As rutas fluviais da Deputación pola Ribeira Sacra seguen a ser un dos grandes reclamos turísticos da nosa provincia e máis neste momento de pandemia no que os visitantes buscan alternativas ao aire libre en plena natureza e seguras. De feito, no mes de xullo, preto de 8.000 persoas gozaron destas viaxes en catamarán polo Sil e o Miño, o que supón máis do 90% de ocupación, un dato que a deputada de Turismo Pilar García Porto destaca como moi positivo tendo en conta as restricións sanitarias. En canto ás previsións para agosto tamén son moi boas. Xa hai preto dun 70% de reservas registradas e non quedan billetes para antes do 19 deste mes. Ata o 12 de setembro as rutas realizaránse de luns a domingo en horario de mañá, tarde e serán. A partir desa data e ata a ponte de decembro pasarán a funcionar de mércores a domingo con 2 viaxes por día. As persoas interesadas en coñecer a Ribeira Sacra a bordo dos catamaráns da Deputación poden apuntarse a través da web, por correo electrónico ou chamando por teléfono en horario de mañá de luns a venres. Este ano o comezo da tempada adiantouse a ponte de San Xosé, co obxectivo de axudar á recuperación dos sectores económicos máis afectados polas restricións sanitarias, como son o turismo, a hostalería e o comercio local.